vai dirixido a todos os rapazas e rapaces de Galicia e as súas familias que carecen de recursos, porque hoxe en día é fundamental para poder estudiar ter conexión a internet. Pois hai verdadeiros dramas que os rapaces non poden acceder a unha educación normal, que pode ter que haber neno ou nena aquí na nosa terra. Entón, é fundamental que, como dixen antes, os rapaces teñan esos medios, porque cando teñen que estudiar é hora, cando teñen que educar a hora, cando son nenos e xóvenes é hora, e iso non se vai solucionar dentro de 15 ou 20 anos porque xa está. Gracias ao colexio, que saben que son moitos os colexios que se dirixen a nós, e son as familias que teñen peor, pues vamos atendendo as que podemos. Varias gracias a tanto ao colexio, ao concello, e de unha maneira principal a Alcer, e lógicamente a familia de Ayuso. Que alegro moitísimo por el deste portátil que le acaban de dar, de doar, porque iso lle vai permitir a él non solamente aprender de outro xeito, porque vai ser moito máis autónomo, sino tamén, como todos os rapaces, poder ter un momento de ocio con algún xogo, ou sexa, verdad? Lo hemos pasado muy mal. Por fin ya llegó el trasplante, está trasplantado desde hace 2 meses, pero no nos olvidamos de nadie, ni de Ángel, ni del Instituto de Casanova, ni del Ayuntamiento de Eva, que siempre ha estado ahí. Y sobre todo queremos tener unas palabras para el donante, que desgraciadamente no está, entre el dolor de esa familia, pero el agradecimiento a ese donante que hoy Josep está aquí. A verdade é que desde que coñecín a Ana, desde que coñecín a Josep, bueno, pois a verdade é que é un tema que me tocou moitísimo, non como concelleira, senón como persoa e como nai tamén, non? E os protagonistas son, bueno, pois Josep, que moito ánimo, que isto é unha carreira, como unha carreira de fondo, que aquí tes, bueno, pois unha ferramenta non importante que te vai axudar, non? A seguir traballando, como xa sei que estás traballando moitísimo, non? No teu centro agora, no Sofía Casanova. Imaginade que tedes que ir 4 días á semana a Santiago de Compostela a dializarte. Imaginade que tedes 12 anos e que estades facendo primeiro de secundaria. Imaginade que para realizar as probas médicas periódicas e para trasplantar tes que irte a Madrid. E ao mesmo tempo estar facendo primeiro de secundaria. A situación é difícil, moi difícil. Por iso está Josep aquí, por iso está o Concello, por iso está o Instituto e, por suposto, por iso está a Fundación Amigos de Galicia. Gracias a Josep e outros Josep conseguimos que os nenos e nenas de Galicia menores de 18 anos poidan dializarse en Galicia, porque hasta o mes de decembro había que ir a Madrid. De aí ven dada a colaboración con o Instituto, de aí ven dada a colaboración co Concello, e de aí ven dado outras portas nas que chamamos, como por exemplo a Fundación Amigos de Galicia, que cando vimos a convocatoria dixemos: oye, e por que non? E por que non? E o noso agradecimento, porque non é a primeira vez que colaboramos, nin a segunda, e vamos seguir colaborando. A Fundación Amigos de Galicia, que a Alcer premiou fai 2 anos, mentre isto non se fixemos a entrega do premio máximo que ten a Fundación Alan Merín, que se lle entregou a outras asociacións que se dedican principalmente a axudar a familias e a persoas que teñen problemas, e hai que concienciar a xente sobre todo das donacións. Nos aí traballamos forte, no que podemos, para que a xente se conciencia de que hai que donar os órganos, porque senón nos encontramos que dificilmente vamos a solucionar os problemas daqueles que os necesitan.